A polémica saltaba a principios desta semana a raíz dos cambios no cartel dos horarios do museo, nos que podía interpretarse que pecharía pola tarde durante todo o verán. Aínda que dende o Executivo xa procederon a subsanar o presunto erro, os nacionalistas denuncian as deficiencias na atención ao público, cun horario de apertura limitado e sen unha web actualizada que permita acceder á información do centro e aos seus fondos. Mais alá das cuestións vinculadas aos seus problemas de conservación, que xa todos coñecemos, agora están aparecendo unha serie de situacións que están fundamentalmente originadas pola mala xestión por parte da entidade responsable do seu funcionamento, que non é outro que o goberno municipal. O Museo Valle Inclán é un servicio que ten recursos humanos insuficientes. Non ten web nin está adaptado aos novos tempos da sociedade da información, pero sobre todo a que está ocurrindo agora é absolutamente escandaloso. Ten un horario de atención ao público mínimo absolutamente reducido e que incumple o mínimo legal exixido de 20 horas de atención ao público á semana. A semana pasada apareceron no horario tachado con cinta aislante todos os horarios da tarde, quedando reducido a atención ao público a 2 horas de martes a venres e 3 horas o sábado pola mañá, todo en horario de pola mañá. Dende o BNG entenden que esta situación é froito da falta de persoal, posto que segue paralizado o proceso de contratación dun técnico para o museo, iniciado hai máis dun ano. Ese proceso de selección, todos sabemos o que ocorreu con el. Foi absolutamente caótico, foi, dende logo, cheo ou estuvo cheo de situacións estranas, por calificalas de alguna forma, pero o problemático é que un ano despois de iniciar ese proceso de selección continúa sin resolverse.